O berro de cada barrio co seu carteiro, os traballadores de Correo saíron á rúa en Ribeira para amosar o seu rexeitamento ás modificacións no sistema de reparto. A integración das actuais zonas en áreas moito máis amplas suporá unha perda de calidade no servizo, ademais da eliminación de dous postos de traballo. Este novo sistema racha a organización histórica que tuvo Correo sempre, que cada barrio tiña o seu carteiro definido e concreto, e a partir de agora o que pretenden é facer un gran grupo por toda a Ribeira que vai facer que o persoal vaya dun lado para outro e, ademais, de paso, elimínanse dous postos de traballo. O cal vai ser, desde o noso punto de vista, pois, dramático, grave, penoso, lamentable, negativo para o servicio que se presta nesta vila. Entenden que este plan de reestructuración é un paso máis cara ao desmantelamento dun servizo público fundamental, especialmente no eido rural, tal e como quedou patente durante o confinamento. Consideramos que se está desmantelando Correos, un servicio público histórico, un servicio público á cidadanía, un servicio público que en épocas de pandemia, como a que estamos sufrindo a día de hoxe, moitos cidadáns e cidadás, os únicos persoas que podían ver ao longo da semana eran os carteiros e as carteiras que en moitas ocasións incluso lles facían, prestaban o labor de darlles alimentos aqueles que tiñan que estar confinados. O novo modelo de reparto entrou en vigor hoxe mesmo nos concellos de Ribeira e Carballo, coincidindo coa campaña de Nadal, cando se incrementan considerablemente o número de envíos, polo que é aínda máis necesario, se cabe, manter a calidade do servizo. Tamén queremos criticar desde as organizacións sindicais e desde o persoal que en plena campaña de Nadal, coa paquetería toda nas unidades, se leven a cabo experimentos donde se eliminen dúas seccións de reparto, se revolva todo, digamos, as zonas de reparto e se elimine esa asociación que sempre saiu tamén que cada persoa tiña un barrio estable de reparto. A intención de Correos é seguir aplicando estas reestruturacións en todas as unidades durante as próximas semanas.